O 12 de marzo de 2020 dicíannos que non ía haber aulas durante dúas semanas e eu abría este canal para estudar a literatura galega da Sabao. Agora, 2.400 subscrizóns, 100.000 visualizazóns e case 2 anos máis tarde veño a darvos as grazas. Non quero soar estereotípica, mas sen vos isto non sería posible. Grazas a abrir ese canal que ía ser para estudar, axudar a estudar e divulgar a historia da literatura galega, aprendín que a xente interesaba vos o que facía máis aló dos resumos. Aprendín que tamén podía divulgar a literatura galega actual, falar dos libros que eu leo e dos que gosto, reivindicar as realidades LGBTI que amáis. Mas este vídeo non é só para falar do que fixen ou deixei de facer no YouTube. Como dixen antes, tamén quero agradecervos. Agradecervos non é só dar as grazas. Vou vos dar como agradecimento, como presente por estardes aquí, por me apoiardes, non un, nen dous, nen tres libros, senón 10. E dicer, este vídeo vai ter un sorteo ben grande. Así que ficai até o final se queredes saber como conseguir estes libros. Antes, e agora que xa teño a vosa atención co do sorteo e os libros gratis, quería anunciar que vou incorporar unha novidade ao meu conteúdo nas redes. E que a partir de agora mesmo xa vos podedes inscrever na miña páxina de Patreon. Porque ao final o canal do YouTube e todo o que fago en redes tamén é un traballo e quita moitas horas, e hai que comezar a recoñecelo como tal, e tamén para facer o meu futuro un pouco menos incerto. Bom, mas aínda non expliquei exactamente o que era o Patreon, porque pode haber xente aquí que non coñeza esta plataforma. O Patreon é unha plataforma para apoiar economicamente criadores des que gostas e recoñecer de algún xeito que todo iso que fan, alén de que moitas veces sexa de xeito altruista, tamén é traballo. E dicer, a través desa plataforma tú podes darlle unha cantidade de euros o mes a unha criadoria de que gostes, e a cambio de apoiares esa persoa cunha pequena ou grande cantidade de diñeiro mes, recebes unha serie de recompensas. No meu Patreon, por exemplo, há niveis de 1 euro mes a 20 euros o mes. E as recompensas que vou dar a quen vos inscribades son varias. Acceso anticipado, por exemplo, ás temáticas dos vídeos que vou publicar antes de publicalos. Acceso anticipado tamén a fragmentos de libros que estexa a piques de publicar mas antes de que sexan publicados, a canzóns que vai a publicar, e en xeral acceso anticipado a todos os proxectos que vai atendo, que vai a facendo antes de que o resto de xente da rede os saiba. Esta non é a única recompensa, pois estades no meu Patreon podedes axudarme a escoller a temática dos vídeos mediante enquisas e tamén propor vos algunha temática para os meus vídeos. E xunto con isto dos vídeos, vos sabedes que aquí no canal fago recomendazón de libros. E dicer, falo vos de aspectos positivos só de libros dos que gostei. Non é unha crítica ou unha reseña. Pois no meu Patreon e destes reseñas, e dicer, aí sí que me vou atrever a dicer os puntos positivos e os negativos de algún dos libros que vou lendo sen ningún tipo de toxicidade, mas sendo completamente sincere, que tamén pode dar para bastante rexoubeo. Estas reseñas non van ser só dos libros que eu lea. Podedes pedirme que lea un libro e que faga unha pequena crítica. Outra vantaxe da que podedes gostar son os xogos literarios. Se vos como Patreon me enviades 3 palabras, eu fago un texto con esas 3 palabras, un texto personalizado para vos. E isto non acaba aquí, porque tamén vou incluir o vos o nome nos agradecimentos dos meus vídeos. Vou comezar a ter unha sección onde agradezo as persoas que se inscreban ao meu Patreon co nome que vos me digades ou incluso co vos o nome nas redes se queredes para chegar a máis xente. Por último, unha das cousas que máis vos poden interesar é que estando no meu Patreon podedes acceder a libros gratis. Si, escuitastes ben, libros gratis. Cada vez que eu publico un libro ou que un dos meus libros ten unha nova edición, eu recebo exemplares para a promoción. Entón, cada vez que eu publique un novo libro, ben sexa individualmente ou eu apareza nun libro colectivo con máis persoas, e tamén cada vez que saque unha nova edición dun dos meus libros, vou sortear polo menos un exemplar entre todas as persoas que estexades no meu Patreon. E podo conseguir isto todo só cun euro mes? Efectivamente, aínda que o meu Patreon ten distintas modalidades, podedes pagar 1, 3, 6, 10 ou 20 euros o mes, segundo que irades, entendo que a xente para que pagar 1 euro o mes xa é un grande sacrificio. Entón, se me llame máis xusto que todas estas recompensas sexan para calquer persoa que estexa no Patreon. Pague 1 euro, 3, 6, 10 ou 20 o mes. Non há diferenza de recompensas entre pagar 1 euro e pagar 3, mas se cadra, como é tan pouca diferenza, a vos non vos importa tanto e a min axudadesme moitísimo. Mas eu falara de que hoxe ia facer un sorteo e aquí aínda non chegamos a ese tema. Ben, sei que moita xente aquí está de hoxe polos libros gratis, entón vamos falar de como podedes conseguir estes 10 libros que prometín. Xa vos adianto que van ser 10 libros representativos do meu canal, porque este sorteo ven a agradecer un pouco os 2 anos do meu YouTube e todo o apoio que tive. Dixen que ia sortear 10 libros, e para que me entendades, vou sortear 5 packs de 2 libros. E dicer, o sorteo vai ter 5 premios diferentes e cada premio está composto por 2 libros. Deses 5 packs de 2 libros, tamén hai de aclarar que 4 ides poderlos conseguir de xeito completamente gratis, simplemente coas pautas que diga despois. O quinto pack, un deses packs, vai ser un pack exclusivo que sortee entre a xente que se suscreba ao meu Patreon antes do día 11. Así, básicamente, para entendernos, dos 10 libros, 8 van ser sorteados de xeito completamente gratuito e
dous van ser exclusivos para xente do meu Patreon. Mas como facemos para participar? Ben, o pack exclusivo, con tal de que vos inscribades no meu Patreon, xa entrades no seu sorteo. Para conseguir os outros gratis, tedes que seguir tres pasos moi fáciles. Tedes que dar like a este vídeo, suscribervos ao meu canal, se xa estades suscrites, non tedes que facer nada, e deixar un comentario neste vídeo. Nese comentario podedes pôr o voso libro favorito en galego, ou se non sodes capaces de pensar en ningún, algún que lestes últimamente, tamén serve. Se xa destes a like, puxestes o comentario e vos suscribestes ao meu canal, xa estades dentro do sorteo, mas tamén deixo unha oportunidade para quen queira gañar unha participación extra. Vou pôr un tweet no Twitter avisando do sorteo e se dades RT a ese tweet, tamén tedes unha participación extra, aparte da que xa gañastes por comentar, dar a like e suscribervos. Tranquiles, deixa a ligazón a ese tweet na caixa da descripción, é fácil de encontrar. Mas aínda non dixen que libros vou sortear. Como dixen antes, estes packs van estar compostos de dous libros e van ser representativos do meu canal. E que todos os packs van levar por unha parte un libro X e por outra un exemplar dos meus 19 poemas para un virus 19. Entón, gañedes o pack que gañedes, sempre ides levar un libro e os 19 poemas para un virus 19. 19 poemas para un virus 19 non é un libro que vaya directamente sobre a COVID, senón que é un libro que non é exactamente un poemario, mas ten poemas e non é exactamente unha obra de teatro, mas está escrito no xeito dunha obra de teatro. É un libro cheo de reflexións, sobre todo de queixas, tenta cuestionar como ás veces encaixamos todo en dous moldes moi rígidos en que non todo mundo nen todas as cousas entran. Se queredes ver o book trailer deste libro, deixo volo por aquí. O pack número 1 vai ser un libro dos 19 poemas para un virus 19 xunto cun libro de identidade, tamén meu. Identidade, para quen non o coñeza, aínda que deixo unha ligazón a un vídeo en que falo dela aquí, é unha obra de teatro accesible para o público xuvenil que fala da realidade trans. É dicer, dun protagonista trans que decide sair do armario co seu entorno e das situacións que vai vivendo, da transfobia e tamén da aceptazón a nivel social. O segundo dos packs, alén de levar o seu exemplar dos 19 poemas para un virus 19, tamén leva un exemplar dos 21 poetas dun século 21. Esta antoloxía recolle 21 voces de 21 poetas diverses que nacemos no século 21, que no momento de publicación tiñamos 21 anos ou menos. É un libro un pouco para coñecer moitas voces diversas que estamos a criar agora e que se cadra por ter menos idade aínda non tivemos tantas oportunidades de darnos a coñecer. Tamén, se vos interesa, teño outro vídeo no meu canal que deixo por aquí para que o vexades. O terceiro dos meus pacotes pode ser un dos máis representativos do meu canal, pois é un dos libros dos que máis veces falei aquí. Alén de levar o seu correspondente exemplar dos 19 poemas para un virus 19, tamén leva o libro de Un país a la gallega de Beatriz Gusto Piramontes. Este libro seino, por exemplo, na análise da actuación das Tanxugueiras no Benidorm Fest, que deixo por aquí se non a vistes. É un libro de ensaio moi fácil de ler que, a través da visualización de diferentes fragmentos do nodo, vai analizando como a visón que temos de Galiza, das nosas propias tradizóns, non é unha visión así tan tradicional como cremos, e moitas veces todas estas ideas do que é a Galiza son ideas introducidas polo franquismo. O cuarto pacote tamén leva o seu exemplar dos 19 poemas para un virus 19 e, alén diso, leva outra peza de teatro, a derradeira bala, de Fernando Castro Paredes. No meu canal tamén falo moito de teatro, deixo por aquí unha ligazón que fixen dun vídeo para comezar a ler teatro. Entón tiña que sortear algún libro que fose de teatro que non fose o meu propio. Este, concretamente, penso que é un libro que está bastante actual. É un libro accesible para o público xuvenil onde se fala da guerra a través un pouco do que se cadra se podería chegar a considerar teatro do absurdo. É dicer, é unha traxicomedia que con retranca, ironía, retrata o que é a guerra e o propio absurdo da guerra. Por último, o quinto pack tamén leva o seu correspondente exemplar dos 19 poemas para un virus 19, mas xunto coa obra de narrativa accesible para o público xuvenil de María Reimóndez Fora do Normal. Incluo esta obra no sorteo porque o meu canal tamén vai moito das realidades LGBTIQA, da realidade trans, e unha obra, xa vos digo, accesible para o público xuvenil que fala precisamente da infancia dun rapaz trans. Mas non só fala disto, fala dunha cuadrilla de xente onde há moitas persoas diferentes o que consideramos normal, mas que iso precisamente é unha desas cousas lindas da cuadrilla. Este libro ao final fala da importancia das redes de afecto, tamén das figuras de superheroínes, xa vedes na capa, do ambiente nos institutos, das persoas do rural e de como moitas veces non son aceptadas en contextos máis urbanos. Os 4 packs que ides poder gañar comentando no vídeo, dando a like e suscribéndovos, son os 4 primeiros. É dicer, aqueles que incluen Identidade, 21 poetas do século 21, Un país a la gallega e a derradeira bala. Xunto, claro está, co seu correspondente exemplar dos 19 poemas para un virus 19. O pack que vai ser exclusivo para aquelas persoas que se suscriban ao meu Patreon vai ser aquel que inclúe Fora do Normal de María Reimóndez e un exemplar dos 19 poemas para un virus 19. Se vos inscribedes no meu Patreon, tamén podedes optar os outros 4. E dicer, participar no meu Patreon non implica que non podades participar escribendo un comentario, dando a like e suscribéndovos. O prazo para participar no sorteo vai ser de agora mesmo
mesmo, o minuto exacto en que suba o vídeo, é dicer, as 5 da tarde do domingo, como fago sempre, até as 23:59 da sexta ou do venres 11. É dicer, até o último minuto do 11. O día 12 anunciarei as persoas que resultaron gañadoras tanto no apartado de comunidade do meu canal como no Twitter. E teredes que vos pôr en contacto comigo respondendo á publicación a través do Twitter, do Instagram ou da rede que queirades para me dardes o voso enderezo para enviarvos os libros. Dito isto todo, moitas grazas, un saúdo. Deixovos por aquí un círculo para que vos suscribades ao meu canal e outro vídeo que pode ser do voso interese. E espero que se algunha vez vos axudei, vos entretiven ou vos pareceu lindo o que eu facía, se tedes a capacidade económica para facelo, botedes unha ollada ao meu Patreon e vos inscribades nalgún nivel, que a min axúdame moitísimo. A ligazón está na caixa da descrizón. Moitas grazas e un saúdo.